Ben, boa tarde a todas e a todos. Benvidos a este acto de presentación do libro O legado da nena do sal, de Elena Gallego. A presentación dun libro sempre é ben acollida no Ateneo de Santiago, por canto que entendemos que o libro é unha expresión cultural do autor, ou autora neste caso, que desexa compartir que a sociedade as súas experiencias, as súas vivencias, as súas reflexións, as súas creacións, tamén, bueno, a súa unha situación imaginada. Non? No caso deste libro, trátase dun relato dunha orfa que lle tocou loitar pola súa supervivencia nunhos tempos duros da posguerra, da España recén saída desa guerra incivil que rematou no ano 39 e, por tanto, nos tempos máis oscuros do franquismo donde o medo e a represión era un escenario donde se desenvolvía a vida da xente. A novela se centra fundamentalmente en Viveiro, na posguerra dos anos 40, non vou adentrar eu nos contidos do libro, non vou afondar, porque efectivamente contamos aquí con dúas personas que van a poder falar con rigor e con profundidad sobre a propia novela. En primeiro lugar, Emilio Grandío, como catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, que sin dúbida nos vai e nos pode situar no contexto histórico da época, de xeito riguroso, e que nos vai axudar a entender mellor o libro. E, en segundo lugar, aunque é a protagonista principal, a propia Elena Gallego, que é autora da obra, xornalista, cunha longa experiencia nos medios de comunicación galegos, especialmente radio e prensa, e é autora tamén dunha triloxía de novelas juveniles de gran éxito, aparte tamén de intervir en outros campos da narrativa, como unha novela policial, Sete Caveiras, entre outras obras. E que agora se adentra nun terreno un pouco máis comprometido a través desta novela do legado da nena do sal. Sin máis preámbulos, sin máis presentación, doulle pois a palabra a Emilio Grandío. Bueno, moitas grazas. Antes de nada, evidentemente, o meu agradecemento ao Ateneo de Santiago polo convite, tamén como non a Elena, porque quixera que eu lle presentara a súa obra, non? É unha obra que evidentemente é unha obra de moitos. De moito xa vos contará ela, evidentemente, un traballo feito con moita vontade, evidentemente, con a vontade persoal, pero tamén con moita investigación detrás, con moita pesquisa detrás, porque sigue habendo, evidentemente, curioso, pero sigue habendo interrogantes. A hora de preparar isto, resulta que me coincidiu con a época de exames. Época de exames, época de corrección de traballos, da casualidade que dou unha materia vencellado a isto. Unha das preguntas que se plantexa a nivel de grupo que traballe en plan grupo é por que o concepto de guerra civil. Escollín dúas, hai moitas máis. Escollín dúas únicamente para isto, non? Escollín dúas respostas de dous grupos de rapaces de 20 anos, que non son os 20 anos dos anos 30, nem dos anos 40, nem dos anos 50, son 20 anos de agora, non? Só dúas citas, un poquinho longas, pero creo que son interesantes para contextualizar. Unha, la invención da guerra civil, bueno, en castelán, pero por outro uso, a invención da guerra civil fai referencia á creación dunha serie de relatos sobre a mesma que non necesariamente se corresponden coa realidade do conflito, nin como entender os seus contemporáneos. Discursos que se, entre comillas, se inventan unha guerra civil que non foi vivida como contan, que non existiu da maneira en que se relata e que non responde a outra cousa que a necesidades políticas determinadas. Outra,
Na nosa opinión, existe unha gran desconexión entre o mundo académico e a sociedade, o que fai que revisións históricas sobre o conflito non trascendan ao público en xeral. Moitas das visións que se teñen ao respecto se teñen a través de medios non académicos, como pode ser a prensa, as redes sociais, a televisión, a radio, os cales, en moitos casos, presentan unha realidade que responde a determinados intereses. E este xeito de informarse non permite manter unha mentalidade crítica. Iso sumaríase ao feito de que se trata dun tópico moi complexo, no que non se acepta unha pluralidade de opinións, de que só se acepta un concepto, que é o da Guerra Civil, xa que a tradición estableceu dos bandos opostos e a imposibilidade de ver grises, só ver blanco e negro, entre ambos. É unha visión a dos grises que cabe que preguntarse, din eles, por que non trascendeu a sociedade. Como vedes, isto desmite dúas cousas. Unha, por un lado, de que as xeracións novas non pensen de xeito crítico, e outra, a pensan, e outra, o que si pasa é que non se transmite suficientemente, ou non queren transmitilo, ou non chegamos os maiores a través dos escalas de comunicación, que tamén pode ser. E outra delas é que esta cuestión de que tanto levamos investigado, tanto levamos feito, tanto levamos traballado, tanto... Bueno, pois ao final, resulta que a opinión que se traduce que chega a maioría da xente é a mesma. Eles atopan un contraste entre o que lles damos nas aulas e o que hai na sociedade. Eu tamén me pregunto, e nos preguntamos moitos, por que non chega? Unha das mellores maneiras de achegarse a isto, evidentemente, non é o ámbito académico. O ámbito académico non debería ser, pero está feito, plantexado, fundamentalmente para minorías. Pero unha das mellores maneiras é a través da literatura. E o que fai Elena e moitos outros. Pero neste caso, no caso de Elena, o que plantexa é aquel entorno, aquela sociedade, a través de, evidentemente, da literatura, e, polo tanto, a través do arte, e, polo tanto, a través da transmisión do sentimento. Unha con moita investigación detrás. Unha sociedade local como era o viveiro daquela posguerra a través dunha nena de 6 anos, xa vos contará ela, non? A miña impresión desta obra, visto dende a óptica, evidentemente non podo ser outra cousa máis que un profesional do pasado, non podo ser outra cousa profesionalmente, independentemente que me guste máis ou menos de maneira estética, é que me recorda, xa eu comentaba a Elena tamén na outra presentación que tivemos, me recorda moito tamén algo, algúas cuestións evidentemente familiares. A miña familia, menos eu, que son da Coruña, naceu toda na comarca de Ortegal, e, polo tanto, viveiro é algo a Mariña, é algo que me queda evidentemente moi a man, que medrei con ele, que a miña infancia e boa parte da miña xuventude evidentemente pasou ali, non? E me recorda moito, me recordou moitas sensacións. Ler esta obra me recordou moitas sensacións, xa yo dixen na outra presentación. Me recordou esa igrexa por todos os lados, pero non como un tópico, senón como algo real, como algo palpable, como algo que se sentía, non? E que os historiadores somos, por propia definición, incapaces moitas veces de transmitir, non, con nosos ensaios, non? Recordoume tamén esa sensación da morte. Dunha morte que acecha, que está sempre presente, non só por motivos represivos, pero que a represión o marca todo, evidentemente, porque marca un antes e un despois na comunidade, non? Unha morte oscura, unha morte tépeda, unha morte sólida, unha morte fría. O frío é o que unha das cousas que máis se traduce, a humidade, esa volvín a sentir a través desta obra, non? Ou, por exemplo, esas regalos, non? Esas agasallos das bonecas des anos 40, 50, non? Que eran como tesouros, absolutos tesouros para as nenas daquela edade, non? E que eran referentes desa calidade, non? Tambén me recordou a existencia de que todo isto era vixiado, sobre todo nos primeiros anos, evidentemente, de maneira real, non era ficticio. Os barcos alemáns na boca da ría de Viveiro, non? Ou, por exemplo, é unha cousa que tamén comento, esa igrexa, pero que, sin embargo, non este mencionado de unha maneira máis explícita, por exemplo, esa sensación que irradia a Semana Santa de Viveiro, non? Que é unha sensación distinta de outras Semanas Santas, semellante de Ferrol, pero, dende logo, non ten nada que ver con outras Semanas Santas máis tópicas e típicas, non? É unha Semana Santa moito máis oscura, moito máis de pensamento, non? E por riba de todo, xa para rematar, o que máis me, curiosamente,
o que máis me chegou desta obra é o silencio. Un silencio que non é un tópico, un silencio que é real, que digo, do mesmo xeito que a igrexa, do mesmo xeito que esa sensación de humidade era algo que se palpaba, ese silencio, e que volvo a insistir, os historiadores somos, me autodefino, evidentemente, como incapaz de transmitir na súa totalidade cando é tan necesario transmitir esas percepcións, non? Do que significa estar nun réxime autoritario e do que significa estar nunha dictadura, non? Nada máis, vou-vos deixar con Elena. Para min esta obra, xa digo, me recordou moitas cousas bueno, me transmitiu de un xeito, xa digo, moi intenso unha sociedade que, na que vivín en parte, pero que tamén unha sociedade que, evidentemente, traballo de xeito profesional por cuestións temáticas e que bueno, que está aquí para que leades. Nada máis, moitas gracias. Coido que a miña quenda, inda que isto, bueno, a idea é manter unha charla tamén, vale. Incluso se algún dos presentes lestes o libro ou tivestes a oportunidade de teres alguna pregunta, pois tamén de facelo. O primeiro, hoxe un día moi especial para min. Un día moi especial, bueno, porque o Ateneo de Santiago abre as súas portas tamén a presentación deste libro. Emilio, pois nada, é a segunda ocasión que temos de presentalo, inda que o mellor iba a ser a primeira, porque sí. Iba a ser a primeira e por datas non puido ser. A Pilar, a Pancho, moitísimas gracias. Os que estades aquí un día tan bonito, tan fermoso, de sol, que apetece facer 40.000 cousas, mellor que escoitar falar dun libro que fala de memorias, que fala dunha guerra. Pero eu estou aquí para celebrar o aniversario da miña nai. Porque, o comentaba con Emilio, ao longo do tempo, que foron 8 anos de escritura deste libro, dende que decido por fin escribilo, ata que se convirte en realidade, aconteceron moitas pequenas cousas que me empuxaron a non deixalo. Tal e como se relata no libro, miña nai, por circunstancias que tamén por aí aparecen, está na UBI, na UCI do Meixoeiro en Vigo, nun último intento de animal a continuar vivindo, a continuar loitando, lle prometo que vou escribir a historia desa vida que tantas veces me dixo, ai, filla, tens que escribir a miña vida. Eu sí que tive unha vida de novela, pero cantas veces os que escribimos, os que estamos ao lado das verbas, oímos eso, nos veu alguén, ai, se escribiras a miña vida... E precisamente como as nais son inmortais, se van a estar sempre aí, xa irei a semana que ven e xa tomaremos algo e xa falaremos, pois nunca chegamos a falar. Pero en aquel hospital, na UCI, cando lle dixen, meña mamá, ponte ben que vou a escribir a tua historia, chegou como a paz, me dixo, está toda na casa, vai ali a buscalo. Eu non sabía na que me metía e hoxe que se cumplen... anos miña nai, deberíamos estar celebrando xuntas, porque eu cumplín o 27, la o 29, sempre facíamos o xantar xuntas, pois hai 9 anos collín aqueles cadernos que me deixou na casa e para celebrar os nosos aniversarios comecei a ler aqueles cadernos. Eu te digo a moita xente, temos que falar máis cos nosos, porque non sabemos o que descoñecemos e o que estamos perdendo e o que vai a quedar atrás, que nunca falaremos. O acaba de comentar Emilio, a xente nova non ten nin idea porque o silencio foi como area na praia cando se te queda enterrado algo, soterrando, e ao final pasaron X anos, da igual o número, pero non sabemos quen foron os nosos avós. Eu descubrín que non tiña nin idea de quen era a miña familia, nin de onde viñan, nin os que pasaran para chegar onde estaban. Así xurde esta novela, por uns cadernos que se atopan na casa, que miña nai, que fora mestra, que nunca falábamos da súa infancia, máis que 4 cousas, que tamén seguro que vos sonan a todos. Ti non sabes o que traballar. A ver, no, realmente, en perspectiva, nos non sabemos o que traballar. Ti non sabes o que pasar fame. A ver, chegas a casa e o que non sabes é de que queres os yogures. Pero fame, o que se difame, non temos. Ti non sabes o que sufrir.
e ti non sabes o que perder a túa nai. Porque o típico, mamá, que pesada eres. Ti non sabes o que non este unha nai detrás de ti, non? Atopas un caderno, outro caderno, era unha caixa bastante, dun volumen bastante importante, chea de cadernos que ao longo dos anos ela fora escribindo. Alguns deles teñen debuxos meus de cando iba ao colexio, que leve tremendo castigo por escribir onde non debía, e miña nai ao longo dos anos foi escribindo e reescribindo aqueles cadernos, nalgún caso por prescripción facultativa, porque a memoria se perdía, era un exercicio para seguir recordando. E descubres unha nena en Viveiro que era orfa. Eu non sabía que o meu avó estivera escapado. Na miña casa, como en moitas casas dos teus alumnos, en moitas casas de tal, nunca, xamais, se falou deso. Nunca. E ten que aparecer uns cadernos, e ten que aparecer un irmán que está en Taiwán vivindo, que che di, no, o verano pasado, llevaron un vídeo a mamá, pero se enrollou moito, e se enrollou contando que o seu pai estivera escapado e que morrera como un can. E, claro, cando te atopas que tes casi 50 anos, hai dous días cumprín os 55, podo confesarlo, xa son maior, e, cando te atopas que tes 40 e moitos, e que nunca na vida ninguén che falou de eso, e dices tú, pero ti eres xornalista, traballaches tal, levas escrito de memoria histórica o que non está escrito, non? E de repente, eso que lle pasará a moitos dos teus alumnos tamén, de que eso é cousa de outros, a guerra de outros, vale? Os bons e os malos eran outros, nos nacemos, claro, a nosa historia comeza a historia da familia cando nos nacemos, os nosos pais antes non existían, e era un baleiro, non? E de repente te atopas todo eso, non? Xurde a necesidade non só de ler con moito traballo eses cadernos, por aí vedes no libro pois, unha pequena reproducción da letra. Eses cadernos teñen a letra coa que eu aprendín a ler e a escribir. Dende que eu lembro, miña nai escribía con esa letra. Entón, para mí era a dor de non só intentar interpretar o que poñían esos cuadernos, senón ver a miña nai escribindo os día tras día durante anos, non? E que nunca os mirara e que nunca pensara neles e que nunca botara a vista atrás, non? Xurden os cadernos, xurde a necesidade como xornalista tamén de demostrar que todo o que escribe a miña nai é certo. Claro, eu non sei se algún de vos tivo a oportunidade de falar con familiares, con amigos desas épocas tan duras, ¿no? Pero hai moitas cousas que miña nai escribía neses cadernos que eu non era incapaz de crer o que la pasara de nena, ¿no? Eu era incapaz de imaginar que a xente pudera ser tan mala cunha nena, ¿no? Como miña nai. Pero claro, de repente tes que esquecerte de que esos cadernos escribiu tú a nai, eu comecei a transcribirlos no ordenador e a partir de aí comecei a obrigarme a ser profesional. Ser profesional do xornalismo, ser profesional de investigación. Recurrín a xente que sabe moito desto, como Emilio, que foi unha das moitas persoas, non podía apuntar todas, algunha creo que mencionei, pero era imposible. Toda a xente coa que falei, de memoria histórica, de arquivos, de viaxes que fixemos e demais, para intentar que todo aquilo que iba contando a miña nai, localizalo, atopalo, e poñerlle ao lado de... Aquí dice que hubo un accidente dun autobús, o día da festa do pueblo. Hai un accidente dun autobús, teño que atopar esa nova. Pois esa nova aparece. Miña nai escribe ao longo de moitos anos un montón de cousas que lle sucederon na infancia. Eu recollín todos eses datos, todo ese puzzle de datos e o convertín nunha historia en primeira persoa para que os lectores a puderan vivir. Que eu supoño que eso tamén é o que fai que ti sentas frío cando lees a novela, ¿no? Por un momento te convirtes en Carmiña. No, sigo. A miña idea, claro, por un lado, teño uns cadernos escritos por unha señora, que podría ser, bueno,
é unha mestra, pero ten eso, o seu nivel de escritura non é unha novela, vale? Son cadernos moi pulidos, moi traballados, pero tal día pasou tal cousa, tal día outra, era como unha redacción longuísima de centos de páxinas na que iba detallando cousiña por cousa, ¿no? E o que fun facendo? A única maneira de darlle vida era xogar co tempo, co espacio, cos personaxes, coa maneira de contar a historia. Ti aliches, Pilar. De repente, te atopas, cando lees a historia, en 1940, facendo bonecas. Miña nai di, vou coa miña amiga Ofelita a facer bonecas. Eu fago que o lector vaya con Ofelita a facer as bonecas. A miña idea era ir non só recuperando a historia da miña nai, sino recuperando a memoria das cousas e da vida deses anos que se perderon. Eu, como escritora, moitas veces teño que traballar moito o que é toda a documentación para convertir en real tempos e lugares que non coñezo en primeira persoa. Cando viaxas a outro tempo, o que atopas é que non hai detalles de como se vivía, non hai detalles de do que se facía, entón, como se encendía unha cociña de leña, o sea, hoxe un rapaz de hoxe xa non ten nin idea, pero hai moita xente da nosa xeración que tampouco. En eses cadernos atopo incluso ese detalle de miña nai colle unha botella de vidro, a mete na cociña, lle bota serrado o calca coa pá, e logo saca a botella, mete a piña e encende. Ese simple detalle, como moitísimos, moitísimos outros que miña nai recolleu neses cadernos, me axudou a levar o lector os anos 40, a recuperar esa época, a vivir esa vida, esa humidade, ese frío, esa fame, pero non facelo de forma grandilocuente, sino que te achegues a ela porque a vives, porque respiras, que respires con Carmiña, que vivas con Carmiña, que xogues con Carmiña. Eu non coñecía Viveiro de nada, igual que Emilio si o coñecía porque é un dos lugares da súa infancia. Na nosa familia prácticamente fomos un par de veces, era, me quedaba de nena unha sensación como extraña, como de mal rollo, ¿no? Os nenos detectamos perfectamente cando algo non vai ben. Entón, vas a unha casa de visita e hai como así como e o que estás desexando é marchar a xogar a outro sitio, ¿no? Tuven que convertir esa sensación en un coñecemento absoluto do Viveiro dos anos 40, dos anos 50 e da actualidade. Dibuixar Viveiro nunha gran pizarra que tiña na miña biblioteca e percorrelo coa memoria, cos relatos e todo eso. Para conseguir eso, que quen se achegue a novela pois poda visitar o Viveiro da época. Sí, no, eu a verdade que quixera salientar na novela un aspecto que non está moi tratado, non sei se polos historiadores, pola súa vertiente, pero dende o punto de vista, en fin, como economista, dende o punto de vista económica, o empobrecemento que sufriu a sociedade española en xeneral como consecuencia da guerra e do golpe de Estado. Me parece que é un tema que aquí o recolles moi ben na novela, de unha maneira moi sinxela, pero que agroma de maneira continuada, é dicir, pois os temas do trueque, do razonamiento, o tema das dificultades enormes para poder subsistir e sobrevivir, todo eso que durou efectivamente pois desde non xa desde a guerra, sino despois da guerra hasta casi o ano 59 ou incluso 69, todos esos aspectos, esa trascendencia sobre o proceso de empobrecemento das sociedades, da sociedade, do sufrimento que supuso, da fame, todo eso envolto nese silencio, que o silencio é unha expresión do medo, evidentemente, do medo e da opresión. Me parece que eso se recolle moi ben, dunha maneira moi sinxela na túa novela. Eu quixera salientalo porque, bueno, a verdade é que é un aspecto que a mí
me resulta máis próximo, pero que non está aínda suficientemente posto en riba da mesa a hora de facer as consecuencias da guerra civil que tuvimos. Sí, sí, sí. Bueno, fala ti, por favor. O medo, é produto do... Perdón, o silencio é produto do medo. O problema é que despois o silencio convirtese nunha determinada cultura, nunha determinada maneira de ser, nunha determinada xerarquía de valores a hora de actuar, non? Comentaba esa cuestión económica, sí, pero que aquel era un país de miseria. Pero non só unha miseria económica, tamén unha miseria que levaba unha miseria moral, a unha miseria ética, a unha miseria na que o único que valía era a capacidade individual de relacionarse. É dicir, cando ti abandonas un procedimento arreglado e te transformas en trueque, en capacidade individual, é dicir, eso o que fase cambiar totalmente o valor cultural das persoas, ¿no? Entón o colectivo se abandona, o Estado se convierte en privado, que isto é unha das cuestións que evidentemente están por aí en moitos medios, ¿no? Pero é verdade, o Estado se convierte nos intereses privados, na instrumento e na ferramenta de determinados intereses privados e privativos, dende a cúspide ata baixo, e dende aí se relaciona. Co cal, e máis Galicia, é un país de absoluta miseria, non só económica, sino que nos leva a unha miseria moral e ética, sen dúbida. Comentabas pola pregunta do frío. A ver, a min o frío, a parte da zona e da humedade, que tamén está aí, a min me chega, ainda que non utiliza moitas palabras diso, pero a min me chega, o mellor por deformación propia, personal, tamén é polo xeito en que se traduce esa realidade, pola ausencia de empatía, pola ausencia de citas do que xa se sabe, que no fondo é o silencio. Pero hai unha, incluso no relato, non se menciona o silencio. O silencio está. Claro. Entón, outra cuestión que comentabas, xa deixo, non hai detalles. Non hai detalles porque os historiadores, cando traballamos sobre isto, claro, falamos só dos conflitos, porque é o que queda. Pero non da cotidianidade, por relación, porque é o normal. No fondo, isto me fai outro tipo de reflexión. É moi difícil transmitir aos rapaces ou a xente que teña interés no tema, non? É moi difícil transmitir esa cotidianidade, porque a cuestión non é o que... A cuestión é que eran, mellor dito, como nós, absolutamente iguais. A cuestión é que normalizábamos todos a sociedade en conxunto unha determinada situación que non era normal, pero había que normalizala. Isto tamén eu digo moitas veces, aqueles anos a xente non vivía, a xente sobrevivía, que é moi distinto. Que é moi distinto o concepto, en que parece o mesmo, pero non é o mesmo. Non? E tamén saber transmitir iso é complicado, por moito que se faga, de que aquelo, de que presentamos, non é un relato, non é historias, un canto concepto de relatos, senón a vida. E a vida da cotidianidade de calquera de nós nun momento determinado. Isto, creo que nos tempos actuais, ademais, desgraciadamente, percibese de unha maneira moito máis intensa, non? Que che pode pasar en calquer momento. Non? É un pouco a cuestión. Por lo tanto, non hai detalles, é a difícil de construcción deses detalles, porque os historiadores traballamos fundamentalmente sobre aquilo que queda, non? Sobre os conflitos, non? E non tanto sobre a cotidianidade. O final é a solución é que son como nós, porque realmente son como nós. E teñen que actuar nunha maneira de sobrevivir, non? O que falábamos. Eu, cando me fun atopando eses detalles desa pobreza, desa miseria, me sorprendeu moitísimo, porque non chegas a imaginar onde chegou a miseria deses anos ata que non xo está contando a túa nai a través dun caderno. O que comentaba antes, tú non sabes o que pasa a fame. Non, pero cando empeza a relatar detalles dos que non vou a falar, empeza a comentar cousas, empeza a... Eu tiña que buscar a maneira tamén de contalo. Ao longo desta historia, o libro o estruturei dunha forma... creo que desinxela a lectura, porque eu tiña que dar voz
a esa nena, a esa Carmiña, a esa nai que me pediu que escribía a súa historia, pero necesitaba explicar o que había detrás tamén desa historia. Eu podía poñer, escribir un libro anónimo en algún lugar de Galicia, do que non vamos a falar, donde é, porque a xente se pode molestar, pasaron cosas horribles. ¿No? Ou podía coller e dicir, vale, mamá, ti por que me estás pedindo que escriba a túa historia despois de tantos anos? Ti queres que se saiba o que pasou? Que se saiba que pasou porque igual que ti foches a recollida da casa, e as recollidas están para traballar, hubo en Galicia, en España, en todas as guerras, hai recollidas que están para traballar. Elena, na novela Inés, ten que ir aos arquivos a buscar, a comprobar que todo o que está escrito é certo. E neses padróns de habitantes atopa recollida, recollida, recollida. Unha e outra vez recollidos e recollidas que eran fillos de ninguénes porque desapareceran ou porque as familias xa non tiñan que darles de comer e os recollían nesas casas boas. No? Carmiña recollida por unha boa familia, ou menos eso pensa a súa nai, cando no leito de morte, a punto de morrer dun cancro, chama un notario e nome Albacea testamentario con carácter de contador o pai de familia que a vai a levar con eles. No? Eu entendo, dentro do pouco que sei, que alguén que nome Albacea testamentario con carácter de contador, alguén é que algo hai que contar, no? Económicamente, porque senón non nomeas nada, deixas aí, na casa, e aí te quedas. E a partir de aí empezan a pasar cousas nesa casa, no interior, que eu como xornalista, como filla, teño por un lado que descubrirse certo, porque me parece atroz. Aí xa entramos en malos tratos e cousas peores, aparte de que se podan quedar co patrimonio dunha familia e quedar tan anchos e vendelo e facer o que queiran con él. O dolor que lle poden causar unha nena polo simple efeito de que tires a recollida da casa. No? Xa falamos de non comer, de castigos inhumanos, etc. etc. E de repente a xornalista dice, eu isto non o podo escribir. Como vas a escribir que a familia de fulanito e de tal, en tal sitio, fan estas cousas? Os xornalistas sabemos, a veces eu me teño movido polo fío da navalla en máis dunha ocasión escribindo cousas que era como, uff, ten cuidado onde te metes, viño o director do periódico e decía, eso, onde tes as probas? Pum, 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 e derriba a mesa. Vale, escribo. Aquí era, miña nai só ten unha historia que contar. É moi importante contala ben. E se eu dou detalles, eso abrirá portas a que outra xente se atreva tamén a contalo. Está pasando, dende que este libro se publica, está habendo un montón de xente que se atreve a contalo. Non pasa nada por contalo. Se o contas ben, e tes quen apoia o que dís. Eu tuven, claro, o famoso caso Watergate que Bolsonaro, ¿no? Que se cargaron un presidente, claro, porque tiñan unha fonte escrita e cando menos dúas fontes orais diferentes, que non están conectadas. Entón, tes probas de que o que estás escribindo é certo. Ou, polo menos, é verosímil. Eu teño os cadernos da miña nai e necesitaba testemunhas. Con meu irmán Fran nos vamos a Viveiro, a aventura que non coñecíamos, non sabíamos onde había nada. Imaginadevos o perdidos que estábamos, que a miña nai escribira nun caderno nacín en Díaz Freijo, que é unha calle, en outro poña nacín en... xa se me olvida hasta o nome da calle. Luis Trelles. Luis Trelles. E era como, a ver, si mamá non sabe en que rúa naceu, mal vamos. Amigos meus, esa rúa cambiou de nome na medio da Guerra Civil. Pasou dun nome a outro e agora se chama dos dous nomes, un cacho dun lado e outro do outro. E chegas a esa rúa e o entendes. E a partir de aí empezas a descubrir, a arañar. E un día vas de camiño a un arquivo e sona o teléfono e é o bibliotecario e o arquiveiro de Viveiro que dicen, volvede pa cá que temos alguén que estuvo nesa casa. E alguén que estuvo nesa casa te conta con pelos e sinais e grabador adiante que o que conta a tua nai non solo eso, senón é que é moitísimo máis e sigue rapiñando, sigue buscando foron anos de buscar, de ir a sitios e demais e aparece unha nena que ten 70 e tantos anos xa e aparece esa foto que tedes na portada do libro eu non sei se algún de vos tivo o libro na invitación que vos enviaron se ve a portada e, ah, bueno, a ver, a tedes diante, por favor. É que vexo moi mal.
por retrovisor. Qué foto más bonita, ¿verdad? A ver, ves esa foto y dices, qué nenas más felices, qué bonita. Ahí te ves unha mociña, non sei por qué, pero tengo un parecido a alguien que está na sala. Carmiña, e outra nena, María José, as dúas con dúas bonecas preciosas. O boneco pequeno, Pepe Luis, non sabemos por que lle puxeron ese nome. E a outra boneca, Maricela, chegou dende Venezuela e o pai, as dúas son orfas, Carmiña, a maior, a pequena María José, recollida na mesma casa cando ten uns meses de vida. E sobrinha da señora. O seu pai marchou a Venezuela e cando conseguiu volver, lle trouxe esa boneca de regalo, pero xa nunca, ou case nunca máis, pudo volver a ver a filla, porque prácticamente non lle deixaron. Que foto máis bonita. Día de Reis de 1958. Carmiña sae a pasear, como todos os nenos de Viveiro, que saen cos xoguetes de Reis, e con María José, e van ao parque. Pasa o fotógrafo. Carmiña, que sabe que está a piques de escapar do inferno, lle pide esa foto para que María José teña o recordo. É o Día de Reis de 1958. Carmiña, María José, Maricela e Pepe Luis. Sacan a foto e despois eses bonecos volverán ao armario porque só saen o Día de Reis para que a xente de Viveiro saiba que Carmiña e María José teñen reis como o resto dos nenos. Eso resume, creo eu, esa foto, resume a novela. Esa foto, o testemunho de María José contándome eso e moito máis, dicíndome cada vez que falábamos, e ti como sabes eso? E ti como sabes eso? E ti como sabes eso? Xente que despois de ler a novela me preguntaba, pero ti como sabes como se entraba na casa e como era isto e outro? Todo eso conseguín xuntalo, metelo nun ordenador, ir picando páxina a páxina e ir dándolle vida para que Carmiña, que os estaría de cumpleanos, pues poda estar con nós máis viva que nunca. Bueno, non sei se hai algunha intervención desde a sala. Sí, Pilar. Pilar. Bueno, moitísimas gracias. A verdade é que a min gustoume moita presentación, pero a mí emocioname escoitarche, porque me resulta absolutamente impresionante, non? Que a mí se poidas contar como contas. E esa foto a min fálame da felicidade que le van implícita a todos os nenos dentro de sí, non? Porque esa pequena, con esa sorrisa, a Carmiña aínda parece que ten un aire de tristeza, non? Así detrás do sorriso. Pero que a pequena semella feliz de todo, non? Eu imagínome os nenos de Gaza, 5 minutos antes de morrer, con ese sorriso. Non? Entonces pareceme unha verdadeira maravilla. E do libro a mí encantoume que olía como un traballo en proceso, ¿no? Como eso que chama en arte contemporáneo traballo en proceso. Porque ti ibas contando o que ibas averiguando ao mesmo tempo que relatabas a historia. Entón, resultoume moi, moi, moi interesante, moi ben. E descubriume ese mundo das recollidas, vale? É dicir, así como vas descubrindo, eu que sei, por exemplo, con Xosé Monteagudo, eu descubrín un pouco unha parte do que conta Pancho, non? Esa parte de os do réxime como se fixeron con todas as propiedades dos que caeron en desgracia, non? Ou as nenas que os fillos da guerra, os nenos da guerra que tuveron que irse a Rusia, ou outros contanche pois o tema dos rapaciños desaparecidos e tal, pero o da recollida seu non o tiña aínda así en novela, ¿no? Entón, o teu relato pareceme magnífico e, como decía, desabreu a porta a que se sigan contando relatos das recollidas, ¿no? E dos recollidos, e o relato do mal. É dicir, somos todos iguais, saímos á rúa e non nos diferenciamos uns dos outros, ¿no? Pero a maldade existe e está aí, e é tremendo, ¿no? Porque no momento en que as condicións se deixan soltas, en o momento en que non se controla, o mal pode absolutamente con todo. E entón, pareceme moi, moi interesante a novela e moi necesaria. ¿No? E estou totalmente de acordo contigo no que dís de como
a historia comeza cando nacemos e todo o anterior era a prehistoria e a prehistoria non nos interesa. Entón nunca escoitamos os vellos. E quedannos todas as preguntas que temos, cando eles morren, aparecennos todas as preguntas, non? De por que non lle preguntaría, pero por que non... Iso é tremendo, pero todo eso o contas tan ben que eu, a verdade, que me iba identificando capítulo a capítulo, non? Agradezo xo moitísimo, porque me parece que é un libro que nos trae moito ben a todo o mundo. Gracias. A verdade é que eu, cando me puse a escribir esta novela, claro, por un lado tiña, por unha banda tiña os cadernos da miña nai, e por outro lado tiña que explicálo, porque claro, se eu tiña que investigar, tiña que achegar o lector a todo ese proceso, e incluso se do. Porque claro, escribir esta novela para mí foron 8 anos de do da miña nai, por eso hoxe son feliz que a estou presentando, a traigo conmigo. Foi o proceso de irme despedindo dela, indo, reconstruíndoa e traendo a vida e pasando a súa dor, o seu xogando con ela, facendo cosas con ela e intentando tamén recuperar esa infancia. En máis dunha ocasión xa me dixeron a época da Guerra Civil se tratou máis ou menos por distinta xente, distintos novelistas, a posguerra menos, pero por mulleres e por nenas, claro, as mulleres sempre nos tocou calar históricamente ata aí nada, vale? E algo que me está pasando tamén con este libro é que as mulleres de repente descubren que elas tamén falan a través dun libro. E que a mí non me costa nada, como escritora, decir que son filla da recollida da casa. E claro, que vexas eso escrito nun libro, a xente, nos pasou en Viveiro, a xente da pescadería, da rúa, na que nacera e crecera a miña nai, e de repente ven a presentación, e para eles era unha deles que ahora está nun libro. ¿Sabes? O sea, pasou de ser ninguén que non importan, que só importan os señores, só importa a xente tal, pero unha delas, Carmiña, está nun libro. E ver ese orgullo co que te falan e con todo eso, ese orgullo que tamén quero transmitirle a toda a xente que lea o libro, co efecto secundario para aqueles que o collades, se tedes fillos, ademais, o podes deixar aí como en plan, non lo leas, que es mío. Que eso fai efecto e logo lee. Ten un efecto secundario é que a maioría da xente, despois de ler o libro, acaba ou ben falando cos pais, ou ben falando cos fillos, ou ben intentando facer algo, porque isto non pode seguir así. Pasónos incluso con actriz que me presentou en Marín, con Maica Braña, que ela mo comentaba despois, ela falou co seu fillo para que fola falar cos abuelos, non eran os pais dela, senón que eran os outros abuelos, porque ela sabía que eles tiñan moito que contar, e que o neto debía sabelo, non? Entón, é iso. Abrir esa porta, rachar esa fenda, conseguir tender pontes con esa xente que está aí e que ten que contar cousas, para mí é o máis importante. E conseguir que a miña nai estea viva e non sea solo unha vez o ano para levar de flores ao Camposanto. O sea, o teño todos os días a levo conmigo, que iso tamén durante estes 9 anos foi moito. Gracias. Son de Viveiro. Entonces, as cousas que estás contando, pues bueno. Por exemplo, o tema das calles, ¿no? De Díaz Freijo era para un Luis Trelles, sí. Un médico que, en fin, chamaba médico dos pobres. Sí. Chamaba médico dos pobres, ¿no? Porque o tiña merecido, ¿no? Porque a mí miña maite me ha contado historias de ese médico, ¿no? Luis Trelles era o presidente da adoración nocturna. O sea que eso explica o cambio de... O que se quería preguntar, de que época... Cantos anos tiña tua mai? Más ou menos para situarme. Vamos a ver, miña nai naceu o 29 de maio de 1937. Bueno, más ou menos, xa me situo. Bueno, eso, que conozco a familia de que estás falando. Bueno, non sei se chegaches a ler a novela. Non chegaches a novela. Vamos a ver, eu sempre digo que todos somos fillos do noso tempo e tampouco temos culpa dos pecados dos nosos pais ni do que fixeron.
en Viveiro siga habendo unha serie de familias, eu por desgracia non temos nin a tumba donde está a miña aboa, nin o meu abón, nin sabemos nada, nin todo desapareceu, todo puliron, non? Eu escribo en esta historia non contra ninguén, eso tamén o digo sempre, non? Eu creo que o tono, aqueles que leron a novela, o tono da novela é simplemente eu lle prometín a miña nai escribir a súa historia, eu recollo os cadernos que me deixa, eu intento ser fiel aos cadernos, pero ao mesmo tempo comprobando si eso que la vai poñendo é así. E me fun aos padrones, e me fun aos periódicos, estuve en arquivos militares, civiles, eclesiásticos, o sea, foron anos de viaxes, me fun a Málaga, estuve en Madrid, estuve en todos os sitios posibles onde podía atopar alguén que me contara algo. Eu prometera escribir en esa historia e facelo o millor que eu sabía. Vale, son xornalista, tiña por detrás unha saga fantástica, novela negra, romela romántica, e de repente me atopo coa obligación moral para min, o sea, era unha necesidade de escribila e facelo ben. Intentar ser fiel o que la contaba. O fun no sentido que hai moitas cousas que tamén que están nos cuadernos e que eu non cheguei a poñer aí porque tampouco quero facer daño a ninguén, nin vivos, nin que non estean. Pero sí me pareceu necesario que esa voz se escoitara, porque nesa mesma rúa na que nació ela hubo outra xente que tamén foi recollida, hubo outros nenos e outras nenas que sufrieron moito, hubo xente que tuvo todo e xente que se quedou con todo. E se non o decimos, parece que hoxe na era de internet, da globalización, todos nacemos, non sei, dun ovo, plof, e de o arte de máxia nunca pasou nada, non? Entón, polo menos que quede aí eso. Se podes ler o libro, é unha invitación. Se non o queres comprar, creo que tiña haberá en algunha biblioteca. Mírao con ese cariño co que unha filla se enfronta á difícil tarea de atopar a infancia descoñecida da súa nai e descubrir que foi un inferno. E a partir de aí, xudas. Moi ben, bueno, pois... Penso que non sei se hai alguén máis que queira intervir. En todo caso, me parece que habedes diseccionado moi ben o relato, o contido da novela, o contexto histórico. En este sentido, só nos queda pois, para que as persoas que poidan estar interesadas en comprar a novela, que aí fora pois, hai exemplares a disposición de todos. Nada máis, moitísimas gracias a Elena Gallego pola súa obra. Me parece que ten, como xa se viu, moito interés para todos, para recuperar un pouco a memoria histórica deste país. E tamén a Grandío, a Emilio Grandío, pola súa disertación. Moitísimas gracias a todos e boas noites.